Primeiro para min que empezou o concerto coa balada do todo, non? Logo teño tamén o recordo de escoitar os vampiros. E logo a traca final de Grándola, esa así a teño moi gravada, non? Porque foi unha sorpresa, máis Grándola era moi impactante. Cando Seca se encontrou en Santiago, ficou sorprendido. Estaba completamente cheo. Probablemente ese sexa o momento que teño máis gravado, cando colla Benedito, tira para arriba e empeza a facer esos pasos alentexanos, non? Batendo no chan, e de repente rompe a rasgar a guitarra co ritmo de Grándola. Eso sí me quedou grabado na memoria, non? Sí me falaron do concerto, de menudo concerto que houve en Compostela. Recordo perfeitamente a interpretación de Grándola, que eu pensei daquela que era xa un himno consolidado. Pero parece como se xente coñece esa canción. E non, realmente non a coñecía, é verdade, non a coñecía. Primeiro houve un ensayo, digamos, e entón, cando a xente xa sabía a música, entón repetiuse. Tendo ese ensayo e a letra diante, por eso a xente parece como se coñecera a canción de toda a vida. Hai unha explosión, eu creo que ali saltamos e vibramos todos, non? O que acabades de escoitar é Seca 1972 Galiza, o tráiler que emitiu Nós Televisión hai un par de anos no 50 aniversario da primeira vez que sonaba o Grándola Vila Morena. Acabades de escoitar, como digo, ese tráiler que está disponible e no que se escoitaban voces de todo tipo, mesmo do propio Emilio Pérez Touriño, que foi presidente da Xunta. Moi boas, hola, que tal, como estades? Eu son Germán Estévez, o xermano á portuguesa, e estades aquí nun novo episodio do Galiportus. Hoxe falamos do Seca, do máis galego dos portugueses, do máis portugués dos galegos, e facémolo cos seus protagonistas. Estades aquí nun novo episodio deste voso Galiportus, o voso espazo galaico-portugués, atravesando a raya norte e a sur con temáticas partilladas, como digo, en Radio Ariz 107.2 da FM, tamén nas plataformas que seguro que nos escoitedes, que nos estades escoitando cando vos peta. Hoxe, como digo, falamos do Seca Afonso neste 50 aniversario tan especial e tan celebrado por todas partes do 25 de abril, da Revolución dos Cravos. E temos xa en directo para falarmos de todo isto, para falarmos dunha figura tan especial como o Seca. Temos xa en antena ao Dilo Carnero, o presidente da Fundación da Asociación Xosé Afonso, que está xa escoitándonos, penso que desde Compostela. Odilo, moi boas. Efectivamente, dende Compostela, o presidente de Axa Galiza, que somos o núcleo galego de Axa, que Axa é unha asociación moi grande a nivel portugués, incluso máis alá da súa fronteira. Exacto, eu xa dei como Axa, como se fora xa galega plenamente, efectivamente, é o núcleo galego da asociación. Bueno, contanos, antes de máis, Odilo, como está sendo este 25 de abril, estes días previos e pós do 25 de abril, supoño que cheos de actos e festivos, non? Pois, sí, a verdade é que este ano, todos os anos na Galiza acollemos moi ben o 25 de abril, de maneira sorprendente, que os nosos compañeiros portugueses pois ata fican sorprendidos, non? Pero este ano sí que é unha verdadeira eclosión de todo tipo de eventos, de concertos, de palestras, de presentacións de libros, de, bueno, mesas redondas, de todo tipo de
de eventos, e tanto previo ao 25 como depois do 25, que ainda se suceden cousas. Así que eu a verdade que xa teño a cabeza un pouco perdida, e como este ano nos tamén tivemos uns eventos un pouco grandes, non? Pois, bueno, teño a mente máis nos nosos, pero sí que é verdade que fixo a Universidade de Santiago, organizacións estudantís, bueno, sindicatos, asociacións culturais, a títulos individuais, en institutos que sei que se cantou, vai se cantar o Grándola, bueno, un montón de eventos. Para que nos estea escoitando, dilo desde calquera parte, entendemos que da parte portuguesa máis ou menos todo o mundo ten, ou bastante xente, digamos, ten clara cal foi a figura do Seca. Para moitos dos galegos que aínda non coñezan, quen era o Seca e por que está tan ligada a súa figura a Galiza? Bueno, pois o Seca era un cantor, era unha persoa que era un militante, non? Militante de moitas causas, entre elas anticolonialista, por exemplo, bueno, outras moitas, un militante de esquerdas. Simplemente era un cantor. Entón, en Portugal sí que fa moita diferenza entre a canción protesta, que é o que no Estado español máis se coñece, non? Pois a liberdade, en contra da tortura, da dictadura, cousas así máis xenéricas, e a cansado de intervenzao, que é cando hai un feito en concreto, pois se fai unha canción para iso. Mataron a un estudante acribillando a balazos. Bueno, pois fai unha canción, como foi na cidade do Sado, na que se di ese feito en concreto, non? Isto sirve, obviamente, para mobilizar a xente e para que funcione a comunicación, porque os medios estaban censurados, igual que aquí coa dictadura franquista. Bueno, pois, o Seca era un cantor. O Seca era un cantor que, debido a facerse popular por estas cancións de intervención, pois viu a refuxiarse tanto un pouco a fuxir da PIDE, da Policía Política, a Galiza, tanto como pois para gañarse o pan, porque, bueno, pois era un cantor, pero era un cantor como outros moitos, nun principio. E resulta que na Galiza coñeceu a moita xente que empatizou moita con el empatizou moito con o noso país, acollémolo, foi un gran suceso todos os seus concertos aquí, algúns máis que outros, pero algúns foron realmente de masas. El colleu moito cariño a nosa terra, ben por ese cubillo como lle dábamos, e ben tamén porque el pensaba que éramos unha cousa diferente. Realmente deuse conta que éramos algo moi parecido a Portugal, ou polo menos ao norte de Portugal. É verdade que o Seca xa estivera aquí antes, cando ele era estudante, viñera coa tuna e demais, pero despois xa cando viu un poquinho máis maior, xa eso, a traballar e a refuxiarse, pois coñeceu a Galiza de verdade, non? E por iso esa vinculación entre Galiza e o Seca, e bueno, e non o dixen, obviamente, despois fuixese moi famoso, cando a canción o que deu pé as Forzas Armadas, a MFA, o Movimento de Forzas Armadas de Portugal, para iniciar a Revolución dos Cravos, pois foi unha canción del, que foi o Grándola Vilamorena, non? Entón, aí foi xa, cando será moi coñecido en certos círculos, na Galiza xa o coñecíamos, pero aí foi cando se fixo pois unha estrela do rock, digamos. A partir de aí o seu tema foi bueno, un hit, que diríamos agora, non? Digamos, digamos o dilo que entón ese refuxo en contra o Seca do lado galego nos anos 60, ele de 1929, nado en Aveiro, bota, bueno, pues temporadas en Angola, en Mozambique, ten ese, evidentemente, ese arraigo portugués, ten o arraigo tamén africano, e venlle tamén unha pata aí, esa segunda patria, como comenta mesmo o seu sobrinho nunha entrevista en 2010, esa segunda patria galega, nos anos 60, ata que, como comentas moi ben, o 72, e como fixemos un pouquiño tamén solapar na intro, aparece a figura dese concerto mítico en Santiago, onde parece que o seu famoso Grándola Vilamorena é a primeira vez que sona. Efectivamente, el si o seu sobrinho dixo, pero tamén dixo el mesmo, que el era como unha especie de patria espiritual, non? E que ninguén o entendíamos como na Galiza. Ten dito moitas cousas de nós, que Galiza non era España, que estaba harto de dicirlo por todos os sitios, que éramos diferentes, que nos parecían máis os portugueses que o resto do Estado español. Bueno, ten dito moitas cousas de nós. Pero efectivamente, el deu varias xiras por Galiza,
en unha destas xiras que fixo, a que fixo no 72, parou en varias cidades, e sempre esquezo, pero unha foi Ourense, seguro, outra, non me lembro nunca moi ben se foi Lugo, e outra foi Compostela. En Compostela, debido ao movimento estudantil, pois fixese un gran concerto que ao final foi disolto polos grises, como pasaba na época, se iban as cousas de madre, en este concerto, que hai grabacións, ademais está no YouTube, porque a prensa está moi censurada, isto sí que é complicado atopar nas hemerotecas, pero sí que hai testemunhas, hai, bueno, el mesmo di en algunha entrevista, e tamén hai grabacións que se escoitaron na intro do documentario do Seca de 1972, pois foi a primeira vez que o Seca cantou a Grándola Vilamorena diante dun auditorio, non, diante dun auditorio. Un auditorio de persoas, e pois todos corearon con él, bueno, como se comentou un poquinho, como se escritou no tráiler do documentario, así foi. Sí, prácticamente foi unha especie de explosión, non? Comentaban que aquilo que, bueno, que estaba medio improvisado e que todo o mundo que se involucrara rapidamente na celebración un pouco do significado da canción. Sí, efectivamente, eran tempos de mudanza, principalmente o público seguramente fora estudantil, entón, bueno, pois era, bueno, pois tamén igual cando viñan cantautores de outros sitios, non? Cataláns, galegos, vascos, etcétera, casteláns tamén, bueno, pois cando había este tipo de eventos corríase moito boca a boca, e si que había no clima, pois unhas ganas de involucrarse, non? De interpelar tamén o público dende o escenario. Entón, pois o Seca parece ser que fixo isto, parece ser que tamén se fai agora moitas veces nos concertos, non? Que di, bueno, repetide comigo, bla, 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 se di o retrouso. Bueno, pois o Seca parece que fixo algo así, entón fixo un pequeno ensayo, Grándola Vilamorena, Terra da Fraternidade, a partir de aí, despois tocaron como ten que ser, e todo o mundo acompañou, porque, bueno, ao fin e ao cabo son 3 estrofas, que a veces un pouco complicadiñas porque se lía aí un pouco e se repite alguna frase, pero, bueno, unha canción de 3 estrofas que se pode cantar moi ben, efectivamente, o público respondeu moi ben, porque está totalmente, había un efecto catártico, seguro, non? Todos cantando a unha como mosqueteros, todos a unha. Sí, está claro. Se Afonso falaba de ese triángulo máxico, non? De África, Portugal e Galiza, pensas que no seu imaginario, así con perspectiva histórica, ele encontrara ese refuxo en Galiza como, salvando as distancias, podemos encontrar nós, hoxe en día, os galegos, moitas veces cando nos achegamos a Portugal, evidentemente con unha situación totalmente diferente, non a represión daquela altura. Mas pensas que encontraba ese refuxio espiritual tamén como pasa moitas veces ao revés? Eu non o penso, senón sei que sen dúbida, porque naquela época el viu aquí porque hai informes, ali o que pasou en Portugal, que foi como derrocaron a ditadura, unha das cousas que se fixo foi desclasificar todos os documentos da policía política, cousa que en España non se fixo, non? Entón, os documentos din que o Seca estaba perseguido e que marchaba a Galiza. Entón, aquí non lle podían seguir moito a pista, non? Porque, digamos que tamén Salazar e Franco tiñan as súas diferenzas e non había como moita compenetración, cada un no seu país e demais. Entón, cando viña a Galiza, era ese refuxo real, era ese refuxo espiritual, porque aquí tamén el trouxo moita novidade musical, trouxo música africana, música portuguesa, pero tamén recolleu músicas galegas, non? A reinterpretou. Entón, estou seguro que foi ese refuxo para ele espiritual e real, non? É físico, para que non lle pasara nada a súa persoa. Igual que os galegos, na altura, pois fixemos o mesmo nesa época, porque moita xente pois do movemento nacional popular, non, que se chamaba daquelas, pois ou tamén de outros movementos, pois da esquerda española en xeral, refuxábanse en Portugal.
e así hai, bueno, moitísimas testemunhas. Nos na asociación temos feito palestras con xente como Margarita Ledo, que estivo ali refugiada, tamén Elvira Souto estivo ali, bueno, xente de Portugal que viu por aquí. Temos feito, bueno, ese tipo de traballos, e tamén son persoas que neste caso pois non eran cantantes, algunhas sí que están vinculadas ao mundo das artes, ¿no? Como pode ser no caso Margarita, que é cineasta, pero entre outras cousas, bueno, académica, un montón de cousas, unha maravilla de muller. E que tamén, disculpa o dilo, ten parte no libro que presentamos, bueno, ca xentiña que falamos o outro día, con Roberto San Martín, con Carlos Pazo Xusto e con Sonia Duarte, fixemos tamén un programiña falando do libro dos 50 anos de Abril na Galiza, tamén con parte de Margarita Ledo. Efectivamente, porque, bueno, Margarita é unha personaxe moi importante para entender todo isto, por iso decía eu que tamén nos estivemos en Portugal como refuxio, non? E isto foi naquela época, non? Pero a día de hoxe sí que sigue habendo unha vinculación entre Galicia e Portugal, o mellor, con moita máis liberdade, dende logo, pero sí que sigue habendo unha vinculación moi sentimental. Ben polo pasado, digamos, porque algúns ata lembramos, bueno, pues, o pasado, a historia nos une dende a Galicia romana, dendo que todos os castros que teñen eles, que temos nós, e que non teñen outros territorios, ata a día de hoxe, pues, pasando por unha historia máis contemporánea, que pode ser esta historia dos anos 70, 60, ou 80 incluso, que compartimos moito, de logo. Contanos un pouco, Dilo, quen és ti tamén e por que a necesidade de facer ou de formar parte desta asociación, deste núcleo galego da Haya, que penso que, se non me engano, é un pouco o vosso camiño arrinca no 2018. Efectivamente, partimos no 2018, bueno, nos constituimos como asociación cultural, non, estar noutro estado diferente do portugués, pois somos unha asociación cultural, pero sí que temos un convenio, ¿no? de colaboración e de parcería co AXA Portugal, como formando un núcleo máis. Tamén funcionamos de unha maneira un pouco independente, porque estamos noutro estado, non regimos por outras leis, pero sí que tamén somos parte no fondo, somos parte da AXA, non, da AXA con mayúsculas. E quen son eu? Pois eu son unha persoa que sempre interesaron estas persoas, estas temáticas, sempre, bueno, son unha persoa de esquerdas que milita en organizacións de esquerdas, bueno, e agora, por cuestións da vida, estou un pouco máis apartado das militancias políticas, pero, bueno, a militancia cultural, que tamén a levei a cabo no meu día, pues, por exemplo, nos centros sociais como a Xintalla do Pichel, que de vez en cando intento tamén facer algo, pero, bueno, a vida complícase, non se pode facer todo o que se quixera, pois acabei sendo o presidente da AXA Galiza. Fui un dos que a fundaron, un pequeno do núcleo fundador, e o tempo pois levoume a ser o presidente, tamén porque somos unha organización pequeniña, alguén tiña que selo. Entón tocou a min. Sen máis, pero nada, iso non sería realmente un título que temos na asociación, pero todos colaboramos como compañeiros, unha asociación moi horizontal. Se alguén ten interese de aquí a participar, fago un chamamento, porque, bueno, canto máis xente fagamos máis cousiñas, máis xente xexamos máis cousiñas podremos facer. Canta xente sodes actualmente, o Dilo, e por que colaborar ca Caixa? Convéncenos un pouquiño aos ouvintes. Claro, a ver, somos unha asociación que ten un componente moi peculiar, porque aínda somos bastantes, estamos inscritos como uns 30, non sei os números agora exactos, pero mellor estamos chegando aos 40, pero hai moito socio numerario. Claro. Que paga a cota, unha cota que é moi pequeniña, que é solidaria prácticamente, son 15 euros ao ano, pero despois quen participa somos bastante menos, somos un grupiño aí de 5 persoas que intenta facer o mellor que pode. Entón, 5 ou 6, depende, a veces algún está máis de baixa, outro máis de alta, bueno. Entón, nos animamos moito nos principalmente o que facemos sempre, sen dúbida, o acto 25 de abril,
e a partir de aí sempre o resto do ano facemos o noso grande acto, non? E despois a partir de aí pois facemos presentacións de libros, temos algunha exposición itinerante que deixamos aí por os institutos, por os espazos onde queran poñelas. Agora mesmo temos unha de cartaces de 25 de abril, por exemplo, que está no Instituto do Milladoiro. Pero bueno, que somos pouquiños, traballamos moito, quen quere unirse é benvido. Moi ben. Ou benvida. Ou benvida tamén. Como é a vosa relación con Axa Portugal? Quer dicir, como os ven tamén do lado sur do Miño eses loucos galegos que se unen á causa do SECA? Sí, pois nos ven un pouco como iso, porque os núcleos que hai de Axa son todos núcleos por exemplo, hai un en Bruselas, e iban a abrir outro tamén fora, por Europa adiante, agora non me lembro onde era, pero son todos portugueses que residen ali e que fan o núcleo, non? E aquí, de repente, hai un grupo de galegos que tamén porque non lo propuxeron, xente da Axa Portugal, e o facemos, pero somos todos galegos, non hai ningún portugués, nin portuguesa. Entón, pois sí que ven un grupo de todos os que galegos saben a implicación do SECA con Galiza, sempre quixeron que este núcleo nacera, porque sabían o importante que era para a historia, non? E a memoria do SECA. Pero venos moi ben, temos moi boa relación, de feito, outro día, bueno, este ano denos o premio a ritmar a Axa, non? Pola embaixada galego-lusófona, pois funcionar como unha embaixada galego-lusófona, e fixeron dúas galas, unha en Compostela, fai meses, xa non me lembro cando foi, en setembro, xa non me lembro, fai meses, somos malo coas datas, Sí. E aquí recollímolo nós, pero fai pouco... En Braga, non? En Braga, e recolleron eles, non? Eu asistín tamén a esa entrega de premios, que, bueno, entregaron o premio tamén a miña compañeira poeta Arantxa Nogueira, entón eu xa iba de acompañante, entón, pois, bueno, falei ali con Hugo Castro, que parte da dirección, levámonos moi ben, sempre nos din, se queredes que alguén portugués que vai a Galiza a falar, a tocar, a tal, falade con nós, nos decimos o mesmo, se queredes algún galego, un cantante, alguna artista, literato, que queirades que vos pasemos para aí, para que se nos dé a coñecer un poquinho máis en Portugal, pois tamén contade con nós. Hai moi boa comunicación. O de sempre, ao final, facémolo tamén, cando hai problemas comunicativos e cousas así, somos toda xente co noso traballo, que nos tempos libres e cando ya dedicamos a asociación, entón, bueno, non se pode estar a todo, gustaríamos que fora moito máis abundante, pero bueno, moi contento do traballo feito. Que pensas, Odilo, como presida da Axa Galiza, que pensas da música e da figura do SECA 50 anos despois de Abril e 30 e tantos despois do seu pasamento? Como pode ser que estea tan viva, tan presente a súa figura? Sí, pois eu creo que, por un lado, pola vinculación da súa música a un momento político importante determinante, moi determinado, non? É determinante tamén. Foi a última revolución europea, e bueno, pois entón eso marcou un fito histórico realmente, non? E bueno, entón este é un momento moi importante que aquí na Galiza, somente no resto do Estado español, pois se vivía como con ansias de aquí podería pasar algo similar, non pasou, pero con ese anhelo. Entón iso é xa moi importante cando recordamos ou hai algo, ali chaman o Día da Liberdade, non? En Portugal, cando ao mellor nós, por calquera motivo da vida, estamos pensando en algún tipo de liberdade que nos gustaría cadar, que deberíamos ter, que pola que gustaría nos loitar, pois nos pode vir á mente pois cancións como as do SECA ou de outros cantores, non? Ou obras literarias ou pensamentos filosóficos de distinto tipo de persoas que nos poden vir á mente. Eso por un lado. Por outro lado, porque a vinculación con Galiza foi tremenda, o sea, do SECA, entón aquí recórdase moito máis que en aquela sitio do Estado español. Entón, a mí viume por parte materna e paterna estas cancións. Eles xa se escoitaban na casa, non? E despois, tamén creo, porque era un autor moi bo,
que revolucionou e actualizou moito a música, traendo esas músicas e ritmos angoleños, mozambiqueños, africanos en xeral, esa música portuguesa, un poquinho máis do sur, que non chega, que no norte é máis parecida a nosa, pero trouxe tamén algo máis do sur. Bueno, un pouco revolucionando un pouco a música, porque, bueno, el iba a gravar os discos a París, non? Que era a capital de Europa, quer dizer, era bueno, pois era unha música vanguardista daquelas, e aquí por iso, daquelas, aquí tamén mudou moito a música, axudou que a música galega pois se actualizara, pero tamén a día de hoxe se recorda porque son músicas moi boas realmente, vanguardistas da época. E tamén, xa para rematar, pois se non son motivos suficientes, isto vese a día de hoxe nos grupos galegos que hai que as siguen tocando e as siguen reactualizando, e algúns de maneiras realmente innovadoras. El efectivamente comentaba que a Galiza non acaba no Miño. Pensas que o Seca, que a súa galeguidade era fora do común, a partir desas visitas a Galiza que lle cambia esa perspectiva totalmente, e tamén, bueno, un pouco el comeza a falar de a nivel de dicirlle aos propios galegos que falen en galego como forma de resistencia, sodes unha patria de poetas. Bueno, el digamos que se reconvirte desa maneira, non? Como valoras esa galeguidade, o Seca? Pois eu creo que sí que desgraciadamente unha galeguidade fora do común para un portugués, ainda que eu coñezo moitos portugueses a día de hoxe que pensan igual, quizás no seu día era máis transgresor ese pensamento, pero é verdade que o mellor é unha galeguidade fora do común, pero porque el viu aquí e coñeceuse, é como cando aprendes un idioma por inmersión, non? Que te vas ao país e tens que falar só nese idioma. Vou a Cataluña, só falo en catalán, vou a Inglaterra, só falo en inglés. Pois el aprendeu a nosa cultura por inmersión, porque non lle quedaba outra. El fuxiu, ou tiña que vir aquí a tocar e gañar unhas perras, entón el meteuse por inmersión e coñeceu o país, coñeceu moi ben, xuntouse con xente que lle ensinaron o país dunha maneira, non? Porque o país pode ensinar de moitas maneiras, se te xuntas cos que estaban gobernando daquelas, pois o mellor te ensiñan un país no que din que en Galiza a paella é o prato nacional e se baila flamenco, pero non foi o caso, non? Entón, pois iso, el viu por inmersión e coñeceunos moito, e como era unha persoa culta, unha persoa que viaxou moitísimo en da súa nenez, non? Vivindo en África, por exemplo, viu que, pois, todas as semellanzas. A súa galeguidade no seu momento creo que era fora do común porque había unha fronteira moi férrea. Agora a súa galeguidade cada vez é menos fora do común, porque hai, polo seu legado, por suposto, porque toda a xente que coñezo da Asia pensa iso, pensa que Galiza de Portugal, pues bueno, que somos irmãos, que temos mil cousas en común, ven todas as nosas semellanzas, fálanos en portugués, non tornan ao castelán, non? Porque o típico portugués que vai falar contigo e torna ao español por como deferencia, pero te fala en portugués que te entendo mellor, home, que pois hai moita cada vez máis xente así, porque creo que agora a fronteira é máis feble, ben sexa porque non hai unha fronteira administrativa real cun garda ali, digamos, pedindo pasaporte, pero tamén porque se fai moito traballo dentro de asociacións como a nosa e outras moitas para romper esa fronteira, para darnos a coñecer, para ver que, bueno, ao fin e ao cabo, pois somos xente que nos separa un río, non? Un río é un pouquiño, é a raya seca que é chamada. Bueno, pois eu creo que esa galeguidade cada vez é máis común en todos os portugueses. Tal vez ninguén me entendese como na Galiza, dicía el. Acabo xa con dúas preguntas moi curtiñas. Odilo, que tres valores pensas que nos deixa o Seca? Pois, que tres valores? Déixanos, sen dúbida, a organización, a crenza na organización para realizar calquera loita.
Déixanos sen dúbida a identidade, porque el, sendo portugués, pues, sentiuse galego, sendo galego sentiuse portugués, e deixanos sen dúbida a luita, porque el fixo unha luita organizada, non? O primeiro punto, pero porque unha luita desorganizada é moi complicada de gañar. Pero tamén hai que levar a luita adiante. Todas as luitas e hai moitas, algunhas son moi pequeniñas, algunhas son simplemente pois pedir que hai enfermos con enfermidades raras que non se estudan e que están abandonados totalmente, por exemplo, é simplemente reclamalo, pedilo, exixilo, ou outras son moito máis grandes, pois, bueno, pues como a paz mundial ou eliminar a fame ou todas estas luitas da humanidade. Que pensas que pensaría el no 2024 cando sona a revolución dos cravos, o seu Grándola, Vila Morena, eses 40 e tantos deputados do Chega abandonan a Asamblea da República? Pois el, curioso, non sei que pensaría el, pero el supoño que daría en certa maneira alegría, dicindo, pois é un himno que se recoñece, non? Que doe, que proe. Entón eu ríome desta xente que ten uns ideais fascistas e que bueno, que non han aguantado, non, a compostura, estar aí escoitando unha canción que fala de liberdade e de que o povo que máis ordena. Pero sentiría certa alegría, pero sentiría moita mágoa, porque é verdade que Portugal, ata día de hoxe, en toda Europa, con auxe do fascismo tremendo, onde fai moitos anos xa, estivo aguantando, quizás aguantou por iso, porque tivo a Revolución dos Cravos e tivo ese sentimento do 25 de abril. Sentiría mágoa porque fai nada esta xente non estaba nas administracións de Portugal, non? Entón, é verdade que sentiría por unha parte alegría e outra parte mágoa, penso eu, pero é verdade que eu creo que a sociedade portuguesa estáse organizando. Este 25 de abril notouse moito o 50 aniversario da Revolución, pois, bueno, para que a mensaxe dos valores do 25 de abril se difundan, medren, chegue a todo o mundo, as mentiras, non, destes vampiros, como decía Oseca, pois queden esmagadas, volvamos a vivir a unha Europa un pouco máis para a xente, para toda a xente, e non só os europeos, senón tamén os que ven de fora, de todas as cores, de todas as identidades e demais. Entón, Odilo, e a última, a nivel de Axe Galiza, que proxectos tendes en mente, que exposicións, que presentacións, non sei, o próximo vindeiro ano, este 24-25, tendes algunha cousiña que che gustaría transmitir aos nosos ouvintes? Este 24-25 colaboramos o 18 e o 19 de abril nunhas palestras sobre a revolución dos cravos, unha sería no Café Uriense, que, bueno, Nemesio Barça, Elvira Souto e Miguel Tiago Crispín, que, bueno, falará sobre a revolución dos cravos. Tamén o día 19 de abril, pois, en Santiago de Compostela, na Casa Taberneiro, ás 7:30, pois, falarán Rubén Cela, Elvira Souto e Miguel Tiago Crispín. 19 de maio, queres dicir, non, Odilo? No, de abril, estas xa foron. Ah, vale. E despois, o noso evento grande, que bueno, o 25 de abril, foi feito o 25 de abril, foi un concerto bueno, é verdade que antes asistimos a un evento que organizou o Concello de Santiago, que é o canto colectivo do Grándola, na diante do Auditorio Galiza. Foi unha organizou no Concello, pero non meu eu, porque isto empezamos a facer nós, cantar polas prazas o Grándola o 25 de abril, tivo moito suceso, uníase a xente de maneira espontánea. Este ano fixo o Concello e había centos de persoas cantando o Grándola e foi maravilloso. E xusto despois, ás 8:30, pois tivemos un concerto, este sí que foi tamén coa colaboración do Concello de Santiago e da área de cultura da Deputación da Coruña, pero no principal, no teatro principal de Santiago de Compostela, tivemos un concerto maravilloso que se encheu
o teatro, onde tocaron Dara e Manuel, que son uns músicos de Compostela, Aldara Palmeiro e Manuel Lucas, que, bueno, facían canción de intervenzao, temas galegos e portugueses, adaptados aos nosos tempos, con sintetizadores, con loops, con seus instrumentos, con violín, con viola caipira, con guitarra, bueno, unha maravilla. Despois viu Nacho Fallalar, que son, bueno, teñen un repertorio todo seca, pero totalmente contemporáneo, transgresor, que deconstruen as cancións, fixeron unha versión de Foi na cidade do Estado, con as miñas cancións favoritas, maravillosa, melancólica, genial. E por último, vivo do luso brasileiro Capel Caffi, que tamén son unha maravilla, porque Luanda Cosetti, que é cantante, pois ven das músicas africanas, o hip hop, o fado, fai de todo, é unha animadora genial, e o seu compañeiro Norton Daielo, que é un baixista impresionante, pois tamén ven de facer jazz, por exemplo, con Pedro Xoia. Entón, pois, bueno, pues foi un espectáculo maravilloso. Por suposto, ao final, todo o auditorio acabou cantando o Grándola Vila Morena. Que ben. Pois tomamos nota de todo o que nos dís. Odilo Carnero, presidente da Axa Galiza. Graciñas polo teu tempo, obrigado. Un placer. E ata a próxima. Ata a próxima. Un placer falar con vos. Graciñas. Em toda a parte da caia, muralha imperialista, na ponta de uma espingarda, os povos da Indochina. Barrem da terra sangrenta, o fantoches de Kissinger. Barrem da terra sangrenta, o fantoches de Kissinger. Mas aqui também semeias no pátio da tua fábrica, no largo da tua aldeia, fome, a prostituição. São filhas da mesma besta que Kissinger tem na mão. São filhas da mesma besta que Kissinger tem na mão. Valor à mulher primeira na luta que nos espera. Só não há vida possível na liberdade comprada. Na liberdade vendida, a morte é mais desejada. Na liberdade vendida, a morte é mais desejada. A NATO não chega a netos abaixo do hidroavião. Na ponta de uma espingarda, o povo da Palestina mandou a Golda Meir uma mensagem divina. Mandou a Golda Meir uma mensagem divina. Da CIA não tenhas pena, tem carne viva nas garras. É a pomba de Kissinger, toda a América Latina. Se lembra das suas farras, a mesma tropa domina. Se lembra das suas farras, a mesma tropa domina. A mesma tropa domina, só um é embaixador. Acabades de escoitar Os fantoches de Kissinger, do disco Con as miñas tamanquiñas de Xosé Afonso, e tamén con esa alusión no minuto 20 a Palestina. Moi ben, pois continuamos aquí neste especial do Seca Afonso, despois de falarmos co presidente da Asociación dos Seca Afonso, do Seca Afonso Galiza, do núcleo da Axa Galiza. Estamos cunha personalidade espectacular, con tal Francisco Peña Villar, aínda que coñecido por todos como Xico de Cariño, un bo coñecedor tamén da figura do Seca. Moi boa, Xico. Hola, boas, que hai? Por onde andas? Ahora mismo en Cangas. Estás en Cangas do Morrazo. Moi ben, moi ben. Mas ti versendo de Cariño, non? Da provincia da Coruña. Sí, señor, de Cariño mesmo. Moi ben. Contanos un pouco da túa figura, para que non te coñeza. Está relacionado moito ca música desde pequeno, a pedagogía musical, tocaches a armónica, tuveches moita presencia. Sigo tocando, que ainda saquei un disco
hai pouco, saquei un libro disco, vamos. Correcto. Bueno, pero como ti non me presentaches, ainda que teño eso por Allariz, pois vou, e teño actuado aí tanto como un grupo de música como un grupo de teatro, Faba na Ola, non? Aí en Allariz e tal. Pero, nada, digo que eu fui da directiva, desde son socio desde o inicio, non? Que morreu Xosé Afonso no 87, pois fun ali o pasamento e tal, e logo tuveron unha reunión, todos os amigos e tal, e entonces decidiron crear, e eu estaba nesa reunión, non? Xa crear a Asociación Xosé Afonso, ali en Setúbal. Sí. E nada, e foi un directivo, decir, o primeiro e único directivo da asociación, non? Decir, en estes últimos 10 anos, bueno, antes da pandemia, porque logo pedín a baixa, e son do Consello Consultivo, decir, ahora son un membro máis de socio, non, digamos, pero son membro do seu Consello Consultivo. É dicir, formas parte no 87, unha vez que é o pasamento do SECA, dese nova... Desde o inicio, formo parte de socio, vamos, pero ahora foi un directivo. Decir, na asociación consideraron que conviña ter unha representación galega, e entonces me dixeron a mí, non? Falasme na Asia xa a nivel a principal en Portugal. Claro. Coa galega non teño que ver, non? É dicir, somos amigos e tal, pero, decir, incluso, bueno, eu con quen cotizo é con Portugal. É dicir, e as reunións que teño, pois vou, cando hai en Setúbal ou en Lisboa, porque as reunións varían. A Asociación Xosé Afonso ten a central, non, que en Setúbal non, en principio tamén foi en Lisboa, xa, non, depende dos locales e tal, pero ahora ten un local un local que cedeu a Cámara Municipal, non, o Concello de Setúbal, e está aí, pero despois ten núcleos que lle chaman eles, non? É dicir, como delegacións que dependen da central, é dicir, ten en Porto, en Coimbra, en Grándola, en Braga, bueno, ten unha dúcia deles, non? E recentemente pois, se creou pero que non é, en realidad non é núcleo o galego, non? Porque, é dicir, técnicamente, ao ser diferente país, non pode ser un núcleo que dependa de Portugal, é dicir, son, digamos, autónomos, non? Pero lle puxeron xa... Bueno, hai unha pequena confusión, non? Porque a veces me dicen, de Asia, sí, de Galicia. No, son do portuguesa. Sí. Claro, bueno. Si é o que nos comentaba o Dilo xusto agora, sí, que hai que ter outro tipo de estatus ao ser de fora de Portugal. Claro, por eso, non, claro. Contanos un pouco... Dime, Chico. Dime. Sí, bueno, te conto, a ver, o que me queres preguntar, pero se queres te empecé contando como conocí un pouco os cantores portugueses, non? Como a miña relación con Portugal, que sempre foi moi forte, non? Aí quería ir eu xusto neste especial do 25 de abril e do SECA, aí. Bueno, ainda que a mí non me gusta moito relacionar, é dicir, poñer o foco en Xosé Afonso o día de 25 de abril, é un movimento máis amplio, claro, e de cantores e de xente que se deixou aí a pele e tal, tanto ou máis que Xosé Afonso, non, que foron máis pioneiros, máis, decir, máis de luta directa, digamos, non? É dicir, que a parte da valoración que se queira facer de cada un, pero bueno, que todos teñen o seu valor. Entonces, me gusta eso, falar do canto de intervención xeral, non? E además, te digo, Xosé Afonso, xa digo, é unha figura, pois,
pioneira principal, digamos, non? Tamén por impacto que tiña e polo seu carisma, é dicir, e a valía persoal, a valía social, a valoración que se facía del, o impacto que tuvo na sociedade. É dicir, que iso é incuestionable, non? E posiblemente máis que os demais, non? Porque, claro, era atraente e logo se esforzou moitísimo, é dicir, ele se dedicou. Tiña tamén aquela ventaxa, non? Bueno, estou divagando un pouco, pero bueno, tiña, é dicir, que os cantores, tamén grandes cantores, pues estaban exiliados, é dicir, digamos que en Portugal xa non tiñan tanto impacto, tiñan máis impacto internacionalmente, non? Pero despois el tiña, é dicir, foi suspendido, é dicir, retiraron o título, non podía dar clases, estaba perseguido, non, estaba censurado, pero houve un señor que o contratou na discográfica, non? Que era Trinidade, Arnaldo Trinidade, contratou, no, despois de que ele se queda sin traballo, queda, con dificultades económicas, non? Además estaba casado e tal, pois contratou con a obligación de que produza un disco ano e vai sacando discos, entonces é o que máis, claro, tamén se pode escoitar, porque daquela dos anos 60 non era fácil, non, sacar disco. Eso, Mario Branco, cando sacou o seu disco, pois tiña que facer os amigos e tal, facer como cuotas e tal, para que inventaran dinheiro para poder... Bueno, te digo, entonces, no ano 70, eu estaba en París, estudiaba musicoloxía, e tuve a fortuna de que un bon día, pues había un anuncio de un festival no Teatro da Mutualité, que pertenecía ao Partido Comunista, e que era a canción de combate portuguesa. E, bueno, ali vou, non? E entón, aí estaban, pois, os principales, non? De Luis Cilia, Mario Branco, Sergio Godiño, Tino Flores, que estaban todos exiliados en Francia, e Xosé Afonso. Entonces, ao final, pues nada, remata o concerto, vou a saludar a Xosé Afonso, que foi o que máis me chamou a atención, me pareceu máis interesante, non? Entonces, dime que, bueno, me intereso pola música portuguesa, a ver se podíamos quedar algún día, un pouco para falar, con calma. Entonces di que ele que non é coñecedor, non, que ele non sabe música, entón que non pode explicar moito, e me presenta, además que non vive, claro, que non vive en Francia, non, porque ele está de paso, e preséntame a Luis Cilia, que con ele logo tuve moito trato, non, bueno, e logo tamén estuve con Mario Branco, pasa que en París, con Mario Branco non andaba máis fora de París, non? E entón, nada, despois tería moita relación con eles, especialmente con Xosé Afonso e Mario Branco, non? Destos cantores. Curiosamente, todos estaban ligados ao teatro, mira. Bueno, quería dicir unha cosa que é importante, non? Que me parece importante, que cando se fala da canción e dos cantores e do que fan e do que non fan, pero que o que é o canto de intervención non son os cantores solo, é dicir, hai os cantores que son intérpretes, pero hai xente como Adriano Correa de Oliveira que non compón, non, solo canta. E entonces hai os músicos, instrumentistas que compoñen, e hai os poetas, sobre todo, que son os avanzados, non? É dicir, non están na línea de frente, como decía un crítico e tal, non? Decía, bueno,
falando de Carlos Paredes, que compoñía tamén para cantores, non? Decía que era un xeito de a música con a poesía e cantada ao público de facer cumprir a súa labor revolucionaria, non? É dicir, hai que ter en contexto, non? E bueno, ben... Sí. É moi interesante, Xico, como efectivamente amplías un pouco a figura do Seca a máis cantores e máis personalidades que estaban tamén con el nunha época de moita forza. Digo porque tamén para que nos dea unha idea a todos os ouvintes de que a revolución unha parte moi importante é a figura e as músicas do Seca nesa contestación, mas tamén todo o que había aí ao lado. Claro. De feito, a primeira figura importante, fundamental, e que vai influir en todos eles, que vai ser un compositor e director de orquesta clásico, que López Grasa. E López Grasa é terrible, non? Porque é un extraordinario internacionalmente coñecido, non? Pero lle suprimen os títulos, lle roban os dereitos de autor, meteno na cadea, tortúrano, exíliano. Despois, en Francia, en Francia querían nacionalizarlo, porque era unha figura moi importante, non? Internacionalmente. E el, claro, tiñan que renunciar, pero non quixo. A súa batalla era Portugal, non contra a ditadura. E volveu, e se dedicou eso a clases particulares, creou un coro, e no ano 45, no 1945, figurte, pois compón os cantos revolucionarios, que con o seu coro, e se dedica a andar polo país, polas colectividades. No 45 e apenas con 16 anos, Chico. No, falo de López Grasa. Ah, perdón, pensei que me falabas do Seca outra vez. No, Seca é moi tardío. É moi tardío, se é do 29. É curioso, porque, claro, mira, Seca comeza co canto de... Era un gran fadista, non? Un fadista notable. E comeza co seu canto de intervención, que xa de poñerse máis directamente en contra da ditadura. Bueno, en principio non era tan directo, pero ali, se facías algo de protesta contra a sociedade, incluso falar de liberdade, en que fora libertad así vagamente, a PIDE xa te controlaba, bueno, sí. Xa estaba prohibido, non? Ou, quero dicir, ele no 1963 e cando se iniciou, se pode dicir que o canto de intervención, non? De canción protesta, con os vampiros, eles comen tudo e non deixan nada, tu figurate, e eso. Pero xa ten, no 63, ten 34 anos. Sí. O sea que é moi tardío. Contanos un pouco, Xico, despois de coñecelo en París, como é o teu trato con ele, como avanza a vosa relación? Despois estuve en Ginebra, despois de París, que fixen Socioloxía Política de África Negra con Jan Ziegler. Aí conocí todos os movimentos de liberación africanos, non? E nós logo tiñamos a parte das aulas en xeral, non de socioloxía, dos países africanos e tal, pois tiñamos grupos de seminario, non? E o meu era de Mozambique, non? Ali estudiamos hasta os partes de guerra e tal, e, bueno, e documentos. Bueno, me costou algún problema e logo con a fronteira e todo eso, en fin.
pero, bueno, fun safando. Sí, no, cando vin pola fronteira, bueno, mandei un paquete con todo o meu material, todo o meu documental e tal, e de bibliografía e traballos e revistas do África, do Tricontinental e todo eso, ou non sei, bueno, de memoria non sei se era Tricontinental, pero había unha revista que eso que era de América, África e eso, bueno. E entonces mandei, pero a policía cando abriu eso, mandei yo ao meu padriño, que era un señor de buenas costumbres, non, e tal. E entonces, claro, el problema, él veu sin problemas, pero ao final, bueno, él conocía en Coruña e tal, e tiraron todo o lixo, todo o meu traballo dun ano lo vai por o lixo abaixo. Bueno, estaba en Barcelona despois no 74. No 74, 75 estaba en Barcelona, tocaba con Marino Rosell. Por certo que no 70 tocaba con Geraldo Vandré, que gravei no 70 o último disco, que Geraldo Vandré, o brasileiro, non? Que ten aquela canción tamén mítica de Camiñando, tal. Bueno, e entonces se me acordou de André porque hasta Xosé Afonso grabou esa canción en Italia, non? Para a lota continua con Fañais, bueno, un inciso. Bueno, pues nada, isto despois veño de Barcelona, cólleme o 25 de abril en Barcelona, que foi un impacto tremendo. A xente se organizaba, grupos, e marchaban para lá, para Lisboa, non para ver de primeira man a ver aquilo que como era, como iba a evolucionar. Bueno, que era, claro, un fato histórico, non? Un feito tremendo. Pero eu marchei a finales de maio. Xa pasei por Grandol, estuve ali na sección grandolense, despois estuve en Lisboa, tamén con os cantores e tal, e nada, despois marchei eso, para Galicia, e o meu primeiro contacto de novo con os cantores, bueno, con Xosé Afonso en concreto, non? Que organizo no ano 76, no ano 76 organiza un festival galego luso-brasileiro en Coruña, no pabellón de deportes de Coruña, e entonces, bueno, propoñese o Concello e tal, pareció aceptan, porque xa morrera Franco e todo o mundo empezaba a querer a traer cantores, non? De canción protesta, os cataláns que empezaban a vir, e eso. E entonces, nada, as comunicacións daquela eran terribles con Portugal, non se cortaba, non había maneira de comunicarse, e entonces vou hasta Setúbal, donde que vivía lá, e entonces falo con él, e no 76, pois xa pasara o PREC, non? O período PREC, que foi ese período revolucionario en curso. En curso. E entonces, bueno, ele estaba totalmente desmoralizado, claro, porque unha regresión, non? Porque das ocupacións dos latifundios do Alentejo, da nacionalización da banca, todo veu outra vez para atrás, non? E entonces, bueno, lle propoño eso da actuación, que non estaba feito a actuar para unha institución, e entonces estaba así un pouco así mosqueado, non? Decía, bueno, pero isto é unha cousa burguesa, isto como é? Dice, non, pues que ahora xa, o morrer Franco, pois xa a xente quere, e despois algúns institucións, non, concellos, pois están programando, tamén ademais, e iban os do Movimento Popular de Canción Galega a actuar, non? Daquela xa non eran voces libres,
era o Movimento Popular de Canción Galega que lideraban, bueno, digamos, Seoane, Romaní, estaba Pilocha, que foron os que actuaron, non? Seoane, Romaní, Pilocha, Maroñas, por parte galega. Despois, por parte brasileira, era o meu grupo, que era o Benvirá, o meu grupo que eran todos brasileiros, pero fillos de galegos, non? E logo estaba el, e Miro Casabella tamén por parte galega. Bueno, ao final, que sí que... Le pregunto, bueno, e como a música por aquí, que, como va sindo e tal? E entón dice, opa, xa non se faz música en Portugal polo desespero da luta revolucionaria. Estaba, xa digo, moi malas condicións, el personalmente malas condicións económicas, que por outra parte nunca estuvo moi ben, non? Bueno, porque ele sempre foi moi entregado, se negaba a que a taquilla, cando organizaban xa no seu na cooperativa na que ele estaba, non? Cooperativa era nova, pois non admitía que se cobrara máis de tanto, non? É dicir, tiña que ser o mínimo para que todo o pobo de xente que anda sin moitos recursos que poidera asistir. Entón, claro, nunca tuvo un espírito profesional, digamos, non? Lle creaba así algún conflito, alguna discusión cos compañeiros, porque, claro, a xente que quería vivir de música, non? E profesionalizarse dese xeito non había maneira. Bueno, vale, entonces, nada, a actuación de Coruña correu ben hasta que entrou Xosé Afonso no palco. Empezou apenas a cantar e a xente toda alteradísima, non, viva o 25 de abril, Galicia ceibe, poder popular, e sale un grupo que sube ao palco coa bandeira vermella, coa bandeira vermella e a bandeira galega, coa cruz, coa estrela, claro, e entón aí, pois, nada, se suspendeu. Decir, por orden gubernativa. Me ven o aviso, que eu era o organizador, non? O aviso de que hai que suspenderlo. Entonces vou ali ao micrófono para pedir as disculpas e que non podemos seguir porque está aí a policía e a orden gubernativa e, claro, a xente alteradísima. E entón a policía que estaba, non? É dicir, a partir dos policías secretos ou non encargados do orden, pois estaba a policía de choque. Entón carga a policía, carga contra a xente, incluso dentro do pabellón de deportes, non? Bueno, o día seguinte vamos ás oficinas, non? Do Concello e pagan aí estupendamente. E entón se queda aí mirando e dice, opa, isto é a primeira vez que son ben pago e sin cantar. E o que é indicativo, non, de que ele andaba, claro, que andaba por aí nos tempos da ditadura, claro, máis, pero que tiñan que andar clandestinos ou en colectividades, non, así, con poucos medios. E ele sempre se ofrecía, non? Ele sempre estaba disposto, non? A ir a onde fora, polos gastos, ou pola gasolina, ou por lo que fora, bocadillo e eso. Chico, tú cantas con él, bueno, actúas con él varias veces? Non chegas. Non, porque no ano 78 eu non organizei, simplemente como sabían que eu tiña contacto con él, os do Concello de Coruña me pediron, non, de que si podía ir a contratalo na Setúbal. E entonces vou alá, e era para o Festival dos Povos Ibéricos, non? Un festival moi importante, no que estaba pola parte de Andalucía, estaba Enrique Morente, estaba Marina Rosell, de Catalana, os Chalaparta, de Chalaparta Vascos, e Viviano.
E aí, bueno, nada, aí me convidou, dixe, estaban tocando unha peza que nunca había músico con armónica, e eu empecé a tocar, dixo, toca tú comigo. E entonces fui a tocar tamén e pidaba aí na percusión, non? Pero eso foi nada, unha anécdota simplemente. Como pensas, Chico, que el lle chegou tanto, falábamos agora con Odilo, co presidente da Axa Galiza, como chega el quererlle tanto a Galiza, que era a Galiza para el? Hombre, bueno, é que Galicia pos portugueses e pos brasileños, non? É un toque, o sea, sobre e se non conoces, máis aínda, non? Porque vas a un país igual que nos pasa a nós a primeira vez que vamos a Portugal, non? Ir a un país en que te entendes, non? Que a fala é moi próxima e bueno, e pola relación que tuvo eses anos con Benedito, non? Pois tamén do ano 72 e 73, creo que hasta 74, pois que iban a actuacións, ou iban hasta Asturias, entonces bueno, sobre todo gustaballe moito a cuestión do popular, non? As costumes e a xente popular, gustaballe ir ás aldeas, e entonces por eso que grabou un tema galego, non? Do cancioneiro da Limia Baixa. Este cancioneiro que publicara, que coordinara Xocas. O cantar, que se chamou Cantar Galego, non? Chégate a mí, Maruxa, bueno, xa sabes, non? Que aí da Ourensán. Aunque a música non ten nada que ver con a galega, non? Pero, dicir, ele compuxoa. E, por certo, cando eu... Despois estuve moito con el en Lisboa, non? Tamén. E estaba un día moi cabreado, entonces, porque lle faltaba ese libro, deixei a un fulano que non sei quen é e non me devolveu, e estaba fastidiado, non? Entonces, outro día cando volvín de novo por ali, pois levei, eu quedou moi contento con el, si, admiraba moito. De feito, hai este libro, non? De Paulo Esperanza, que era o vicepresidente da Axa, do Porto. Bueno, era vicepresidente xeral, pero despois é presidente do Axa Porto, que escribiu un libro que, por certo, que presentamos aí en Santiago, non? Que organizaron os da Axa Galicia, e se presentou aquí en Vigo, en Salvaterra e en Cangas, que é o Triángulo Máxico de Xosé Afonso. Entonces fala justamente deso, non? O seu triángulo máxico, que eran as tres patas Portugal, máxicas, Galiza, que eran Portugal, África e Galicia, claro. Teño que... E últimamente Teresa Moure tamén escribe un libro sobre que é un libro ilustrado, non? Ilustrado por María Gor, María Xosé Gor, a portuguesa, e Teresa escribeu Teresa Moure, non? Balada do Desterro. Do Desterro, sí, Balada do Desterro. Sí. Teño que ir acabando, Xico. Que legados pensas, que valores, que legado pensas que nos deixa o Seca? Hombre, bueno, eles non distinguía o que é o cantor do home, non? Dicía, a música ten un valor en cuanto a persona tamén é revolucionaria ou progresista, non? E entonces nos deixa ese legado non de personalidade, de persona entregada, solidaria, non? Tremendamente solidaria e combativa tamén. Bueno... Que pensas que pensaría hoxe ao ver o seu Grándola tocando na Asamblea da República? Sí, é dicir,
o Grándola, bueno, el non lle deu moita importancia, non? Pero, de feito, non cantaba moito Grándola nos concertos, porque decía que, bueno, a xente se animaba máis con as cancións máis populares, un Vira Miñoto, un Vira, unha Chula, ou uns cantos de Antroido. El tamén era moi satírico, moi ben humor, tiña un humor extraordinario, non? E entonces, bueno, que Nefertiti non tiña papeiras, bueno, era moi ben callón tamén. Eso. Pero aparte, o legado dele que, bueno, para empezar, é dicir, que é un cantor que tiña un carisma e que tiña unha voz extraordinaria, claro, e que é originarísimo, porque, claro, hai que darse de conta que ele ven do fado, ele era un gran fadista, xa reconocido, xa estuvo en Galicia no ano 52 como fadista, no 64 xa empezou con os vampiros e tal, e tiña un timbre de voz que atraía, non? E ademais, aquí estamos na prehistoria, aquí dos cantos, aquí os estudiantes que eran politizados cantaron, pero ali non, eran cantores realmente que se politizaron, é dicir, era, non? E entonces, claro, unha sorpresa, claro, escoitar a un Xosé Afonso, a unha Violeta Parra, a un Jacques Brel, a un Brassens, é dicir, todos estos que son, claro, son admirables. É dicir, non só polo que dice, sino pola calidad, que vai todo unido e reforza, non? Claro, é un reforzo tremendo. E nos deixa, bueno, e outra característica del que non pasan de moda. Tú imagínate, os vampiros dos 63, eles comen tudo e non deixan nada, porque podes compoñela ahora mismo. Continúan de moda 60 anos despois. Está comendo todo, os cabróns, e está... É dicir, sí, no, que teñen un valor que se manteñen. Atemporal. Claro, e despois non hai máis que ver pois a xente nova. É dicir, que a música se revaloriza, pero e se está cantando, bueno, hai xente como esta Falla, non? Creo que se chama, de Santiago, pois que cante unha rapaza nova que canta temas de Xosé Afonso. Bueno, o meu grupo, nós tamén gravamos de aí tempo, non son novo, pero quero dicir que e chamaba a miña atención nos anos 90, por exemplo, grupos modernos como Trovante, non? Que estaban, que se consideraban debedores de Xosé Afonso, grupos modernos, non? E, bueno, moita xente debedora, desde logo. El impulsou moito a canción de autor. Don Francisco Peña Villar, alias Xico de Cariño, militante da música galega, armonista, estudante de Sorbona, educador, compañeiro de todos estes cantores, viaxeiro impenitente. Outro día falamos con máis calma e falamos tamén da túa persoa, que tamén mereces unha entrevista para ti só. Graciñas. Bueno, cando vai a Parreira e levo o último disco que gravei, que además se chama Na Armónica, e tendo os temas de Seca, non tengo o Alipio de Freitas, que dos máis militantes, non? Alipio de Freitas, e o outro é do Comboio Descendente, que do máis ben humorado que hai, non? Con letra de Pessoa. Pois pois ficas convidado cando queiras e poidas, e facemos un programa contigo e ca túa armónica e ca túa experiencia. Graciñas e obrigadísimo por participar neste especial do Seca. E ben, moitas gracias. Un placer, Xico, un abrazo grande. Chao. Aperta, chao. Mariana, Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti, meu amor. Moi ben, pois fantásticos minutos con Xico de Cariño. Xa vedes que entrevista tan interesante, achegando un pouco o seu punto de vista sobre a figura do Seca e dos cantores daquela época de contestación e de revolución social e cultural.
Ata aquí este especial do Seca Afonso. Voltaremos seguramente con Xico de Cariño a facer máis cousas relacionadas. Estades escoitando unha música moi interesante de João Afonso na Maxamba de 1965, o sobriño de Seca Afonso, que tamén ten moita parte de artista herdada e moita propia. Como digo, acabamos por aquí. Estades en Radio Ariz 107.2 da FM. Escoitadernos os sábados de 12 a 1, sábados pola noite e domingos á tarde a redifusión. Con Carlos aos mandos técnicos. Tamén nos podedes escoitar en iVoox, en Spotify, en Podgalego e en Apple Podcast. Estamos nas redes, en Facebook, en Twitter e en Instagram. No correo para o que queirades, caliportuspodcast@gmail.com. Graciñas, eu son Germán Esteves, germano a portuguesa hoxe. Como vos dicimos neste especial do Seca, obrigado a todos. Marchamos co seu sobrinho na Maxamba. Obrigado, chao, chao. Panela de mangungo, não tem chicafum, não, não, não. Oh, oh, Maria, meu amor. Quando que eu zango, eu tinha era só babalaza. Quando que eu zango, eu tinha era só babalaza. Mariana. Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti meu amor, dói de coração, por ti meu amor, dói de coração. Mariana, Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti meu amor, dói meu coração. Por ti, meu amor, dói meu coração. Mariana, Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti, meu amor, dói de coração. Por ti, meu amor, dói de coração. Mariana, Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti, meu amor, dói meu coração. Por ti, meu amor, dói meu coração. Mariana, Maria Madalena, Mariana, Maria Madalena, por ti, meu amor.